eu. Pero que estou fatal. Esa mellor vai a ti e saltala para o globo. Non, ti vas vir comigo a escola como que me chamo esta casa de andando. Estou fatal. E ainda por riba imos buscar as notas do noso fillo. Seguro que é un desastre. Pero que notas? Iso xa foi a semana pasada. Temos que ir ao Festival de Nadal do neno que actúa hoxe. Ai, ata parece que me conto mellor e todo. Vai actuar o noso fillo. Pois va a actuar agora mesmo con este de nenos de cuarto de infantil que teñen preparado dúas cancións, Volar Piña e Son un boneco de neve. Un forte aplauso para ela. Esta niña de allí puso sobre bufanda que frío pai. Soy un boneco de neve, mírame, tengo tres botones, 1, 2, 3. Estes son mis ojos, esta niña de allí puso sobre bufanda que frío pai. Soy un boneco de neve, mírame, tengo tres botones, 1, 2, 3. Estes son os meus ollos, esta miña nariz, levo o sombrero